te e che. O truco definitivo para distinguir entre te e che. A regra máxica é a seguinte. En vez de falarlle a un ti, falalle a un vostede. E se só lle pega lle, daquela é che. E no resto dos casos, sempre é te. Ti, cosa? Como é? Voute poñer un exemplo ou vouche poñer un exemplo? O transformar a frase a un vostede sería vouno poñer un exemplo ou voulle poñer un exemplo. Neste caso non hai dúbida. Voulle poñer un exemplo é o correcto. Así que sería vouche poñer un exemplo. Outro enigma, como é? Voute mirar fixamente ou vouche mirar fixamente? O transformalo en vostede sería vouno mirar a vostede fixamente ou voulle mirar a vostede fixamente. Neste caso sería vouno mirar e non voulle mirar. Outro truco é pasar a frase a pasiva. E se o suxeito é ti, daquela é te. Ti vas ser mirada fixamente por min. Non te atormentes, que non che vai custar traballo aprendelo. Apuntamento lusófono. A distinción entre te e che é única en galego. En portugués non existe che. Son 100% teístas. En Galicia, a maior parte do territorio distingue entre te e che, pero tamén hai zonas teístas e cheístas. Dígocho eu.